tarde a todas e a todos. Benvidos e benvidas a este día da celebración de Internacional da Música. Este é o noso segundo acto para celebrar un día moi especial, o Día Internacional da Música, e ademais o noso primeiro acto presencial. Esta mañá tivemos o primeiro en Pontevedra e, como non, tiñamos que ter este segundo acto tamén na cidade de Vigo. Nestes momentos cruciais nos que todas e todos nos vimos confinados nas nosos fogares, a verdade é que a cultura volveuse todavía máis fundamental para xestionar as nosas emocións, para superar situacións complexas, para sentirnos xuntas e xuntos nun momento en que socialmente tiñamos que estar distanciados e distanciadas. Neste caso, brindar esta homenaxe á música fai que a Deputación de Pontevedra quixera facelo desta forma, ocupando novamente o espazo público, agora que todas as persoas comezamos a sair á rúa, a recuperar eses espazos públicos de encontro e reencontros, e volver a disfrutar da cultura en vivo como tanto nos gusta, ¿no? Como temos esa necesidade de disfrutar e de compartir. Por iso este ano queríamos facer unha celebración especial, voltar a ter música en vivo, facer esta celebración da música en sinerxia con outras artes, coas artes escénicas e coas artes plásticas. Esta mañá tivemos un concerto multidisciplinar en Pontevedra da man de Nelson Quinteiro. Aquí é o turno de dúas mulleres referentes no ámbito da música clásica, como Macarena Montesinos, que ademais está na súa cidade natal, en Vigo, acompañada de Nuria Sotelo, unha bailarina referencia en danza contemporánea en toda Galicia e en parte do estranxeiro tamén. Co cal, bueno, vamos a dar paso a esta celebración, agradecervos a todas e todos que estedes aquí, ademais cumprindo coas medidas sanitarias, porque queremos facer cultura en vivo, cultura xuntas e xuntos, pero tamén cumprindo coa seguridade que necesitamos nestes tempos. Por suposto, entendemos que a música foi fundamental, tamén o foi a creatividade, tamén o foi a literatura ou audiovisual, porque foi a nosa fiestra para superar os muros das nosas casas, esa fiestra para poder ser libres, para seguir aprendendo e para facelo a través de mundos imaxinarios. Por iso tamén lle queremos agradecer nesta homenaxe á música a todas aquelas persoas que construen música cada día, que o fan dende a nosa comunidade galega e sobre todo que o fan dende a nosa provincia de Pontevedra. Para eles e para elas e elas, quero pedir un forte aplauso hoxe, porque sen todas as persoas que fan cultura, e que o fixeron de forma altruista durante todo o confinamento, que nos seguiron alimentando o noso espírito, non sería viable, non, este tipo de eventos. Por a miña banda, agradecer a Macarena e a Nuria que se implicaran neste proxecto, que fixeran unha peza específica para aquí, ademais que se volvan a unir na cidade natal de Macarena, que sei que para ela é importante. Moitas grazas, disfrutemos do espectáculo. Dou paso a Carmela Silva, presidenta da Deputación de Pontevedra. Hola, boa tarde. Aquí arriba teño un metro e medio de separación e podo falar sen a mascarilla. Eu quería, en primeiro lugar, dar as gracias ao alcalde de Vigo, porque lle propusemos poder facer este acto na Porta do Sol, este espacio tan identificativo da nosa cidade, e, como sempre, pois, dixo sí, de forma inmediata, gracias, alcalde. Queríamos celebrar o Día Internacional da Música, que é o domingo 21 de xuño. Nos o celebramos hoxe, porque o domingo o Concello de Vigo celebra tamén este día en Castrelos. Queríamos celebrar a cultura, queríamos celebrar a música, queríamos facelo despois de sair dunha pandemia global da COVID-19 que nos tivo retidos sin poder facer que o espacio público que nos estivera enchido de vida, como é habitual. Necesitamos relacionarnos, temos que ter distancia física pero non social, así que recuperamos a cultura, a música, o espacio que é noso, que é das persoas, e o facemos coa vitamina da vida,
que sería de nós? Que sería dos seres humanos sin música? Que sería senón eses acordes que nos permiten ser felices? Así que hoxe celebramos o Día da Música, pero celebramos que podemos estar xuntas e xuntos. Celebramos que a cultura é ese espacio donde o ser humano temos a capacidade de poder disfrutar. Así que disfrutade deste espectáculo, destas dúas mulleres maravillosas. Hai moitas mulleres na cultura maravillosas e nós tamén as queremos visibilizar, porque hai mulleres en todos os sitios, e na música tamén. Eu vos deixo xa co alcalde de Vigo, que unha vez máis pois lle quero recoñecer esa complicidade que ten coa Deputación de Pontevedra, ese traballo colaborativo que facemos, que nos permite que traballando xuntos seamos mellores. Así que, alcalde, gracias e túa palabra. Ya echaba yo de menos poder hablar aquí. Ya lo echaba de menos. Mira que pasó tiempo, ¿eh? Cosas que sucedieron tremendas, durísimas, pero nosotros conservamos la fuerza, el ánimo y nuestra capacidad de expresión. Fue un tiempo tan duro, que nunca creímos que fuéramos a vivir nada igual. Pero no perdimos el ánimo, no perdimos la fuerza y mantenemos el impulso. Por el camino mucha gente sufrió, todos sufrimos, algunos desafortunadamente y algunas nos abandonaron para siempre, pero permanecen en nuestra memoria, desde la cercanía, el cariño, el reconocimiento y el recuerdo. Y por eso decidimos hacer este concierto, Carmela y yo, aquí en la Puerta del Sol, porque nos parecía que era el sitio para arrancar de nuevo. Este es el principio de la reconstrucción. Este es el principio de la reconstrucción de la cultura, de falar de a nosa terra, de falar na nosa lingua e de sentir hacia dónde, cómo queremos camiñar. Pensamos en algúns sitios. Pensamos en a Plaza da Constitución, un lugar extraordinario, pero se quedaba un pouco cativa. Pensábamos na Plaza da Princesa e ao final nos parecía que tiñábamos que resurdir dende aquí, dende a Porta do Sol, con música e con danza, con expresión musical e con expresión corporal, con cultura, con esta forma de afianzamento na nosa propia forma de ser. E aquí, ao lado desta arquitectura sublime, excepcional, ao lado desde pues, que deste edificio e deste outro, Gómez Román, a forma de entendernos e de trazar Vigo. Por eso, este é un momento solemne, un momento importante, porque desexamos que este sea o principio desa nova realidade que pronto vamos a retomar con tanta e con tanta forza. Dende algo que temos que repetirnos de forma continua. Non hai que confiarse. Hai que manter a distancia, hai que manter os aforos, hai que sinalar ese metro e medio salvo que levemos mascarillas, hai que lavar as mans, e hai que sentir que podemos facer a vida de unha nova forma, pero vivíndoa con entusiasmo. E que mellor forma que amanecer aquí, que amanecer na Porta do Sol, con música, con danza e con as sonrisas detrás das mascarillas. Porque somos capaces de identificarnos as sonrisas mirándonos os ollos. Os ollos transmiten tantas sensaciones, utilicémoslos para transmitilas, para sentir que estamos máis cerca que nunca. E que esta cidade vai a seguir camiñando como sempre fixemos, todas e todos xuntos, lanzando o noso proxecto. E o domingo, en Castrelos, en un concerto excepcional de orquesta clásica, escoitando a Mozart, escoitando música, e trazando esta forma de sentirnos. Dentro de pouco esta plaza estará en obras. Canto nos gustan as obras en Vigo, mira que nos gustan, porque vivimos nas obras. Pero dentro de pouco estará xa feita para ese novo futuro que queremos trazar. Carmela, que a presidenta da Diputación de Pontevedra sexa Carmela Silva, primeira tenente alcalde de Vigo,
viguesa de corazón e de forza, é unha forma extraordinaria de marchar xuntos. É unha forma extraordinaria de camiñar desta, con estas alianzas, con estas formas de acordos permanentes para trazar esta nova cidade. E seguiremos camiñando por Príncipe, pola Porta do Sol, polo Casco Bello, por tantos lugares de Vigo, e seguiremos dicindo que Vigo é unha cidade maravillosa, pero máis todavía a xente. E máis todavía os que tanto fixeron porque hoxe estivéramos aquí. A xente da sanidade, aos que dentro dos supermercados nos atendían, aos que desde as tendas nos cuidaban, aos que na sanidade arriscaron a súa propia vida, carentes de medios nos hospitales para salvar as vidas da xente. E aí seguiremos. Así que Vigo camiña e con Vigo toda a súa xente, as viguesas e os vigueses. E xa sabedes, vos quero, quero vos e vos quero. Moitas gracias. A violonchelista Macarena Montesinos e a coreógrafa Nuria Sotelo volven reunirse para crear esta peza de nova creación con motivo de conmemoración internacional da Día da Música, aquí en Vigo. Que encanta, se o mal espanta, é unha homenaxe á música, esa arte que está presente antes do preexistente, a través das nosas nais, a arte da memoria, o alimento para o espírito, o motor dos desexos, que funciona como unha das mellores vacinas tan necesarias nestes tempos. As artistas coñecéronse no Laboratorio de Creación Experimental Algalab en Vigo, en 2012. Froito dese encontro xurdiron diversas propostas de artes escénicas, como Silencio por favor, dirixida pola compañía da coreógrafa licenciada Sotelo, estreada en 2014, ou Ensaio Amor, de creación conxunta entre Clara Ferrao, Macarena Montesinos, Nuria Sotelo e a súa filla Lena, estreada en 2016. Agora sí que comece o espectáculo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Moitísimas gracias. Moitísimas grazas por esta maravillosa peza que nos fixo sentir. Sentir coa música, sentir co corpo, sentir co movimento. Que sigades espantando moitos medos co vosso bo facer artístico. Que estemos aquí para vivilo con vos, evidentemente. Moitas grazas tamén ao público por comportarvos como debedes, non, neste momento, con todo respeto, con todas as medidas de seguridade. Agradecer a Xoga esa interpretación tamén plástica, escénica, facendo este acto accesible para todas e todos. E desexar un futuro cheo de música, cheo de cultura e cheo de xuntanzas coma esta. Moitas grazas, emplazo as artistas para unha foto de familia antes de marcharnos e que sigamos disfrutando da música.